A Pobra do Caramiñal súmase á celebración do Día do Libro cunha solta de exemplares polas rúas do municipio para fomentar a lectura entre persoas de todas as idades. Será entre as 4 e as 7 da tarde cando a literatura tome as rúas da Pobra. O Concello organizará unha particular busca do tesouro e exemplares de libros agochados en diferentes espazos do municipio, algúns deles lugares emblemáticos e vencellados á cultura. Unha proposta que pretende non só celebrar o Día do Libro, senón tamén incentivar o hábito da lectura dun xeito lúdico e aberto á participación cidadá. Nos parece unha maneira bastante productiva de celebrar o Día do Libro, porque o obxectivo que queremos conseguir é pois que a xente pois lea algún libro, non? Entonces, para iso vamos a facer unha solta de 12 libros de todas as categorías, que hai para infantil, hai para xuvenil e xa logo para adulto. A actividade está pensada para o público infantil, xuvenil e adulto, con títulos variados para todos os gustos. Para participar, cada unidade familiar deberá recoller previamente na biblioteca municipal unha pista que lles permitirá atopar o seu libro. O éxito da pasada edición levou ao Concello a repetir a experiencia, ampliando nesta ocasión o número de exemplares e as categorías dispoñibles. A solta consiste en vir a buscar, eu vou repartir os 12 libros que dixo Patricia para todas as idades entre diversos lugares do municipio. Entón teñen que vir á biblioteca a buscar a pista correspondente a un libro. Hai que decir que só se vai a dar unha pista por unidade familiar. Unha forma orixinal de achegar a lectura á rúa e converter o Día do Libro nunha experiencia compartida.